ao alcalde do Concello da Guardia, tamén a diputada autonómica Fátima Rey, ao patrón maior e o equipo. E, pois eso, viñemos a contemplar a instalación dese heliporto que acabamos de estar ali, que forma parte dun plan de Portos de Galicia para instalar de 14 en todo o litoral, para dese xeito eliminar unha que se chama zonas de sombra na cobertura da navegación aérea, un heliporto que pode dar servicio aos helicópteros en situacións de emerxencia, con algún sinistro para a evacuación de feridos, incluso para repostaxes tamén. O diseño deste se fixo desde Portos de Galicia seguindo as directrices da Axencia Española de Navegación Aérea do Ministerio de Fomento, que foi o que estableceu os puntos onde se debían instalar os mesmos, e así o fixemos. E, bueno, pois, lóxicamente, pola súa situación, un deles tiña que estar aquí no Porto da Guardia. Tamén contemplamos aí algunhas obras menores que se estiveron facendo nos últimos meses. Este peche que estamos mirando aquí, que será completado coa instalación dun sistema automático para abrir e pechar a porta. Tamén o que foi a esa marquesina para dotala de iluminación. E temos todavía pendiente algún traballo máis. Estamos falando de actuacións alrededor de 13 son cuestións polo que nos transmitiron absolutamente necesarias para mellorar as condicións na que desenvolven o seu traballo os usuarios do porto aquí. E estamos atendendo, son tempos complicados para investimentos grandes, pero que si é o compromiso de Portos de Galicia é de ir pouquiño a pouco atendendo estas cuestións como as que acabo de relatar aquí, e logo tamén manter un contacto permanente, fluido, por suposto, casi municipales de cada lugar, e tamén coas cofrarías e coas asociacións que forman parte das mesmas. Xa digo, é o que estamos facendo, o que seguiremos facendo, e o que desde logo ofrecemos aos usuarios a Portos de Galicia para traballar en esa línea de traballar todos codo con codo para cambiar o temporal en estos tempos difíciles que nos tocaron. O alcalde me fixo tamén algunha consideración cando viñemos hacia aquí, e vamos a estudiar, por suposto, a través da Jefatura da Zona Sur en Pontevedra, para ver se podemos ir atendendo ese tipo de cousas que eu creo que son relativamente factibles, non? E o que queríamos comentar basicamente, se que teñades alguna pregunta, que tamén estamos a vosa. Por definición, os espazos portuarios son espazos pechados fora do que son os seus usuarios. O que pasa que o que sí é certo que moitísimos portos non son na Guarda, os coches teñen que apartar en algún sitio. Non, diz que non ten aquí. No, parte de arriba. Pero si eu sei, es que agora vou ali. Eu sei que é a parte de arriba, que está por diante de todos os restaurantes, por suposto. Quero decir, nós estamos permitindo en moitísimos concellos que se aparquen nas zonas portuarias, porque, que non debería ser así, pero é un servicio que se presta. Na parte de arriba, eu, en ese sentido, estou disposto a limitar de algún xeito ese aparcamiento desde unha perspectiva, primeiro, de acordo cos cidadáns, cos empresarios implicados, quero decir, unha zona de paseo peonil, lóxicamente, ten que cumplir esa condición, e se o podemos facer de acordo co Concello ou a asociación, o facemos. Non somos partidarios nunca de impoñer as cousas, de que sean cousas de sentido común, como vostede plantexa, e se o podemos facer, pois o faremos, pero sempre a través do diálogo e sin causar ningún detrimento ás persoas, a hostelería neste caso,
xa están os tempos suficientemente complicados para que, ao mellor, limitar un pouco. Creo que hai que conciliar, por suposto que debe ser un uso cívico dese paseo, tamén cos intereses da hostelería, sempre con toda a capacidade de diálogo que sexamos capaces. Nos pasa, pense que nos pasa en moitos máis sitios. Esta cuestión nos trasladan en moitos lugares. Hai que facer o que poidan para suministrar, compostar as súas embarcacións. O tema das estacións de servicio é unha cuestión que está vencellada tamén ao que son as propias empresas suministradoras, e nos estamos traballando desde Portos en esa dirección para que os operadores de combustible que nos portos galegos poidan instalar surtidores en todos os sitios onde sexa preciso. Ben é certo que as empresas se rixen lóxicamente por un principio de beneficio, por o cual é lóxico, e a veces eles nos respostan cando lles trasladamos según que peticións que non son económicamente asumibles, rentables. Ese é o problema. En todo caso, decirlle que nós temos unha mesa de traballo desde Portos de Galicia con algún operador desde o punto de vista de combustibles, e tamén está en ela as federacións galegas non, as federacións provinciais de cofradías, e a información que temos é que neste caso Sol ten un plan semestral, a que estamos falando de 2012, e terá unha segunda fase para paulatinamente ir instalando surtidores unha serie de portos que son necesarios, pero bueno, sempre do punto de vista de que sexa rendible para eles. Estamos traballando, tamén lle direi que nos recentemente no Consello de Administración de Portos de Galicia adoptamos unha serie de medidas para digamos, facilitar que empresas poidan desenvolver a súa actividade sin ningún tipo de competencia desleal que a veces se produce nos portos, e que é lo que implica que lóxicamente se vexan perjudicados na súa expectativa de negocio, bueno, por algunhas cuestións, xa digo que hai de competencia leal. Tomamos medidas en ese sentido, e quero dicir con isto que o que estamos dando pasos e incentivando que se poidan instalar esos surtidores, e que as persoas, as empresas en este caso, que sexan as que teñan as autorizacións ou as concesións sobre os mesmos, teñan todavía máis seguridade a la hora de